Everybody knows where you go when the sun goes down. No Ceilán celebrouse a romería que vimos facendo todos os anos por San Xoán, que o Liceo aporta sardiñas e a xente colabora ali indo un día de romería, de festa, de festa, de que a xente se vai a divertir. E este ano, máis ou menos como todos os anos, aproximadamente había unhas 170 persoas anotadas. O que pasa é que houve alguna xente que fallaron algunhas pandillas, como a de Miguel, a de Moncho Gato, porque tamén tiñan outros compromisos. A directiva este ano tamén coincideu mal e tamén tiñamos moitos compromisos. Foi menos xente da directiva, normalmente vamos casi todos da directiva, este ano non pudo ser, pero o importante é que a xente que foi creo que pasou ben, a organización sempre como sempre. Ao mellor tuvemos un problema de que cando nos quixemos contratar a charanga para animación e todo eso, pois son fechas que normalmente non se fai tan próximo a San Xoán. Nestas fechas coincideu de que tiñan moitos compromisos e non temos conseguido xente para ir ali, e os DJs tampouco. Entón, ao mellor, con música e con eso habría máis ambiente, como outros anos. Este ano foi un poquinho máis descafeinado, pero son circunstancias e que tamén coincideu moito encima da fecha de San Xoán e xuntouse todo. A romería esta tan próxima a San Xoán sempre che falla xente, pero o importante é que a xente que foi o pasou ben. You're gonna cry, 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 and you'll cry alone when everyone's forgotten and you're left on your own. You're gonna cry, cry, cry. Pois agora empezan as actividades de verán, que ao final vaise facer o campamento de verán para os nenos, e despois intentaremos, ou temos un proxecto, intentar facer, pois como facemos aquí, unha festa no salón, unha cena baile no salón de actos aquí, pois intentar facer algo parecido para remate de verán, e facelo alá no Ceilán, facer unha festa alá no Ceilán e tal. Pero é un pouco un proxecto que temos que ir mirando os outros membros da directiva, de fechas, de como se pode organizar, de como facer o evento, que parece que non, pero leva seu tempo e a veces tes un proxecto de facelo, pero fallanche orquestas ou non pode ser nesa fecha, despois coincide mal para facelo en outra fecha, e aquí tamén dependemos moito do tempo, que aquí o mellor pode ser adiantar o inverno en setembro, empezar a chover ou en agosto e xa non pode facer eso. Pero estamos aí pensando e barallando formas de facer algo ali a finales do verano. Xa non sei, bastante, non sei máis.